atopados en Abadín son de Enrique Bolívar. O cotexo de ADN confirma a identidade do home. Segundo a versión do autor confeso, deixara o corpo soterrado nun piñeiral preto do seu domicilio. Saúdos, que tal? Boas tardes. Esta noticia dalle un chisco de luz á familia da vítima que levaba máis de 2 anos agardando atopalo o corpo do home. Para reconstruir o que pasou foi preciso empregar xorradares e cans especialistas. A investigación segue aberta. Demetrio Morenza. Unha investigación que continúa aberta. De feito, esta zona permanece completamente custodiada por axentes da Garda Civil, xa que aquí terán que volver os axentes e seguir buscando máis restos de Enrique Bolívar. A investigación continúa e o próximo luns o presunto autor da súa morte terá que volver a declarar nos xulgados en Mondoñedo. A preocupación polo conflito en Irán e que viaxar en avión cada vez é máis caro fai que moitos aínda teñan no aire as vacacións de verán deste ano. As axencias de viaxes aseguran que moitos maioristas xa traballan en descontos para dinamizar as vendas e recomendan mercar os billetes canto antes. Hai algunhas maioristas que están facendo xa algún tipo de desconto para poder dinamizar as vendas. Máis de 100 efectivos ensayaron esta mañá en Burela a resposta ante o naufraxio dun pesqueiro. Unha gran movilización coordinada pola Armada que incluíu rescates e control de verteduras para blindar a nosa seguridade marítima. Os mellores rastrexadores de Xabaril están hoxe en Mélide. Preto de 100 cazadores de toda España disputan entre as galegas unha das probas estrela en Europa. Hai 4 campos habilitados para que os cans demostren as súas habilidades olfativas. En xogo, 8.000 euros en premios. O can chamase Zeus, xa vimos aquí varios anos sempre. Han pasado el jabalí esta mañana y ahora vamos a pasar nosotros los perros y nos clasifican y entre los 8 primeros es el que pasa para la final y los otros a comer. Pendentes de novo da guerra en Oriente Medio, Irán volve restrinxir o tráfico no Estreito de Hormuz un día despois de anunciar a súa reapertura. Segundo a Garda Revolucionaria, faino en resposta ao bloqueo que os Estados Unidos mantén contra os portos iranianos e tamén polos incumprimentos das promesas por parte de Washington. Isto implica, novamente, fortes restriccións ao tránsito marítimo nun dos principais corredores enerxéticos do mundo. Desde Teherán acusan os Estados Unidos de actos de piratería e aseguran que Hormuz permanecerá baixo un control rigoroso. Este sábado a Mariña Británica reportou disparos da Garda Revolucionaria iraniana contra un cargueiro preto de Hormuz. Sen danos no buque nin na tripulación. Nesta situación, Trump ameazou con non prorrogar o alto fogo se non hai acordo antes do mércores. Mentres, Irán di non aceptar unha nova rolda de negociacións por demandas excesivas. Este contexto internacional, marcado polas tensións xeopolíticas, marca tamén a actualidade política no país. Barcelona acolle hoxe un cumio o que asisten varios líderes internacionais, sobre todo de Hispanoamérica, para falar de democracia. Nel, o presidente do goberno, Pedro Sánchez, fixo un chamamento a renovar a ONU. E a foto de familia do cumio de mandatarios progresistas dunha vintena de países que se deron cita en Barcelona sobre a mesa a defensa do multilateralismo. Pero también sabemos que el sistema multilateral necesita renovarse con urgencia. Por eso creemos que ha llegado el momento de que Naciones Unidas sea renovada, reformada y, ¿por qué no? Claro que sí, dirigida por una mujer. Entre os asistentes, o presidente de Brasil, Lula da Silva, e a presidenta de México, que foi unha das líderes máis agardadas. Era a primeira vez que acudía a España despois das tensións diplomáticas entre ambos países. No hay crisis diplomática, nunca ha habido. Lo que es muy importante es que se reconozca la fuerza de los pueblos originarios para nuestra patria. Anunciou Sheinbaum que está en contra dunha intervención militar en Cuba e adiantou que será México a sede da próxima reunión deste cumio en 2027. Outro dos mandatarios que participou foi o presidente de Colombia, que evitaba nomear a Trump de xeito directo. Yo creo que es una cumbre por una alternativa en el mundo, por, no contra. Un foro con forte peso hispanoamericano e onde, malia que asistiron delegacións de Alemaña e Reino Unido, notáronse ausencias importantes dos estados europeos. Non houbo representación nin de Italia nin de Francia.
Coincide con este cumio outra cita política promovida polas forzas progresistas que reúne a máis de 3.000 asistentes e representantes dun cento de partidos de esquerda de todo o mundo. Un foro que comezaba onte e que hoxe remata no que interviñeron varios ministros do Goberno de España. E a líder opositora venezolana, María Corina Machado, asegurou este sábado en Madrid que a única garantía de estabilidade para Venezuela son unhas eleccións limpas e libres que permitan avanzar na transición ordenada cara á democracia. A Premio Nobel da Paz destacou que Trump foi o único líder que puxo en risco a cidadáns do seu país pola liberdade dos venezolanos. Corina Machado asegurou tamén que o cumio da democracia de Barcelona amosa que unha reunión con Pedro Sánchez non é conveniente. Yo creo que lo ocurrido en estas últimas horas, en la reunión que ha tenido en Barcelona varios dirigentes o líderes políticos de distintos países, es la demostración por la cual dicha reunión no es conveniente. Delcy Rodríguez representa el caos. Delcy Rodríguez representa la violencia. Delcy Rodríguez y su régimen representan el terror. Outro dos asuntos na axenda política é o proceso extraordinario de regularización de inmigrantes que comezou esta semana. Un proceso co que non está de acordo o Partido Popular, que alerta dos riscos desta medida. A voceira do PP no Congreso advirte da súa repercusión nos servizos públicos, do efecto chamada e defende unha inmigración legal e ordenada. Lo que no puede tener premio es que te cueste lo mismo entrar de forma legal que ilegal. No puede ser. El que hace bien las cosas tiene que tener recompensa y quien las hace mal no debe tener como recompensa tener la regularización en España. Y por tanto, si tú vienes de forma legal, con un contrato de trabajo, perfecto. Si tú vienes de forma ilegal, te vas a tu país. Pois o luns arrinca presencialmente a regularización de migrantes. Segundo ONGs e asociacións do terceiro sector, unhas 10.000 persoas en Galicia teñen acceso a este procedemento que xa se pode realizar telemáticamente dende os xoves. Os sindicatos e asociacións prevén un posible colapso nas oficinas da Seguridade Social e algunhas de Correos, especialmente en Vigo e na Coruña, dúas cidades onde a carga diaria de traballo xa é alta e a partir do luns 20 poderá incrementarse significativamente. O conselleiro de Sanidade referiuse hoxe á reforma do modelo dos PAC para que estes atendan pacientes os sábados pola mañá. Unha atención que xa viñan realizando os centros de saúde. Os trámites para a aprobación destes cambios seguen adiante e, segundo o titular de Sanidade, aprobaránse próximamente no Consello da Xunta. Para garantir esta asistencia necesitamos unha cobertura legal, ¿no? Unha seguridade xurídica, ¿no? Aparte de reordenar lo que xa o que vai ser unha atención realmente continuada que sabe fera de facto, ¿no? Por lo tanto, próximamente, ¿no? Levaremos ao Consello da Xunta pues, este decreto, ¿no? Que vai regular a actividade. O conselleiro de Sanidade realizou estas declaracións en Santiago na reunión anual da asociación que reúne os pediatras de atención primaria de Galicia. Aquí, os facultativos trasladaronlle ao conselleiro as súas preocupacións. Gómez Camaño aproveitou para salientar o importante papel que realizan estes profesionais e a súa contribución ao funcionamento do calendario de vacinación infantil, un dos máis completos do mundo. Ana Pontón anunciou hoxe en Santiago que a finais de ano presentará a proposta dun novo estatus político para Galicia que a recoñeza como nación. Apelou tamén a avanzar na xenda institucional e social para acadar máis competencias para Galicia. Foi na conmemoración dos 50 anos das bases constitucionais, un acto organizado en Santiago polo BNG e a Fundación Galiza Sempre. Pontón tamén destacou que a grande fortaleza dos nacionalistas é a unidade. Toda división ou fragmentación resultaría un atranco e unha regresión. Hoxe, afortunadamente, a práctica totalidade do nacionalismo galego actuante está unido no BNG. E creo que aquí está unha das claves do noso éxito e do noso ascenso actual. E continúa a folga de controladores aéreos que comezou onte en 9 aeroportos españois, incluídos os de Alvedro e Peinador. Os aeroportos de Vigo e a Coruña operaron con normalidade e sen incidencias nas últimas horas. Os servizos mínimos mitigan o impacto desta folga, que son do 100%. Os traballadores piden que a empresa que xestiona estas torres contrate máis controladores porque din que o servizo queda moitos días en precario. Teño contratado un viaxe para Marruecos que é para este mes de maio. Existe moita reserva de última hora, somos todavía dese tipo de persoas que, bueno, a planificación creo que moitas veces non é o non son.
A pouco máis de 2 meses do inicio do verán, as persoas que xa teñen planificadas as súas vacacións lonxe da casa confían en poder viaxar sen incrementos de prezos de última hora. Dende as axencias de viaxes aseguran que se manteñen as reservas agás os destinos afectados polos conflitos e que se están ofertando outras rutas alternativas para quen non ten aínda feitas as reservas. Despois de Semana Santa, a vista de moitos viaxeiros está posta xa no verán. Este ano con maior incerteza sobre a situación en Oriente Medio, pero sen querer renunciar a viaxes que en moitos casos levan meses planificadas. Suelo planificar con tempo, 2-3 meses vista, incluso a veces con máis tempo. Teño contratado un viaxe para Marruecos, que é para este mes de maio, e que xa o teño dende o ano pasado. Cheguei de Egipto e xa collín o de Marruecos. Hai tamén clientes máis precavidos que queren valorar a evolución do conflito ata pouco antes de sair e aproveitar ofertas que se poidan abrir a última hora. Hai pois algunhas mayoristas que están facendo xa pois algún tipo de desconto para poder dinamizar as vendas. Hai outras persoas que mellor pois teñen pensado outro destino que non ten nada que ver co conflicto actual e o reservan sen problema. Existe moita reserva de última hora. Somos todavía dese tipo de persoas que, bueno, a planificación creo que moitas veces non é o noso, non? Os clientes buscan asesoramento de destinos e garantías para poder anular ou reorganizar a viaxe. Contando con que se contratas un bo seguro, se o faz desde unha agencia de viaxes, desde logo que se vai ocupar diso, sobre todo nestes momentos, podes cambiar de destino se fixera falta. É dicir, que ao final eu penso que o que importa é, bueno, pues ter a mente abierta e seguir viaxando. Galicia como destino tamén se está vendo afectada polo conflito. Por un lado hai reservas novas daqueles que valoran a seguridade e a tranquilidade nesta terra, pero tamén houbo cancelacións de turistas de Asia ou Oceanía por mor das escalas que tiñan en zonas de conflito. Pois estes cambios a hora de organizar as vacacións están directamente relacionados coas previsións de que o combustible pros avións se pode esgotar a curto prazo. Isto xa repercute no transporte aéreo. Varias aerolíneas están subindo o prezo nas equipaxes, tamén están a subir o prezo dos billetes ao redor dun 10% e algúns voos xa se están a cancelar, sobre todo viaxes regionais ou que pasan pola zona do conflito, por Oriente Medio. As liñas aéreas asiáticas son as máis afectadas, pero ollo, porque tamén en Europa hai preocupación. Por exemplo, moitas empresas están reducindo a súa oferta de viaxes pola suba descontrolada do prezo do combustible. Por exemplo, Air France KLM, o maior grupo de compañías aéreas de Europa, que cancela 16 voos pro mes que ven e aumenta o prezo dos seus billetes en recorridos longos en 50 euros. Tamén a aeroliña EasyJet, de baixo custo, advertiu de subas nos boletos cara ao final do verán. A gran pregunta do crime de Abadín xa está resolta. A Garda Civil determinou que os restos óseos atopados coinciden co perfil xenético de Enrique Bolívar, o home desaparecido en 2023. Atopáronos no lugar onde o investigado asegura que abandonou o corpo. A familia da vítima sospeitaba precisamente do veciño que, segundo confesou, máis de 2 anos despois, atropelou o home e escondeu o seu corpo. A investigación aínda segue aberta, centrada en esclarecer as circunstancias e causas relacionadas cos feitos. Demetrio Morenza, tes máis datos. Sí, aquí de momento continúa axentes da Garda Civil custodiando toda esta zona onde se localizaban eses osos, onde, como dicíades agora mesmo, ese resultado positivo do ADN que coincide co da víctima, pendentes de que a partir do próximo lunes se retomen a búsqueda de máis restos nesta zona, neste bosque, onde, como apuntaba e confesou o presunto autor da súa morte, trasladara o corpo o día de autos. Un presunto autor da súa morte que o próximo lunes tamén terá que volver a declarar nos xulgados en Mondoñedo. Unhas informacións que se coñeceron hai apenas uns minutos ao longo desta mañá, informe da propia Garda Civil, e si dá un respiro á familia, por lo menos ve un horizonte onde se poden resolver e esclarecer este caso, que dende o primeiro momento eles sempre apuntaban a posibilidade de que esta persoa estuvera involucrada na desaparición do seu parente. E agora, como dicíamos, continúa aberta esta investigación e aquí os axentes custodiando este monte. O cotexo xenético realizado aos restos óseos localizados no lugar de Quende, no concello lugués de Abadín, determina que corresponden a Enrique Bolívar, desaparecido hai máis de 2 anos. É a conclusión provisional do Departamento de Bioloxía do Servicio de Criminalística da Garda Civil, que analizou 3 mostras e que terá que emitir o informe definitivo.
Ahora, bueno, pues estaríamos pendentes de ver si se pode localizar o esqueleto completo para que despois poida ser obxeto dunha autopsia e análisis por parte dos forenses para determinar, a ver, na medida do posible, despois do tempo pasado e do estado en que poidan estar os osos, pois a causa, si a forma da morte coincide ca versión que empezou a ofrecer outro día investigado en sede judicial. Os restos atopáronse coa axuda dun xeorradar no mesmo monte onde o investigado Javier Montero dixo que agochou o corpo de Enrique Bolívar despois de atropelalo. Os dous eran veciños. A familia da vítima desconfiaba desa versión e aseguraba que nesa zona xa buscaran intensamente no momento da desaparición en setembro de 2023. Daquela non aparecera ningún rastro. Home, certa tranquilidade, sí, por suposto, saber que, bueno, pois que polo menos parece que vamos a atopar o cadáver e poderlle dar sepultura e poder velalo, que tamén é unha cousa fundamental para a familia, pero bueno, con cautela. A investigación segue aberta para tratar de aclarar todas as circunstancias do acontecido. O autor confeso do atropelo está preso no cárcere de Bonxe por outros delitos. A xuíza de Mondoñedo, que instrúe o caso, ten previsto volver interrogalo o vindeiro luns. Abriuse unha investigación para esclarecer as causas que orixinaron un incendio que calcinou parte dunha casa en Vilaboa. Por sorte, non había ninguén no interior, polo que non hai que lamentar vítimas. Pola contra, os danos materiais son cuantiosos e comprometen a habitabilidade de toda a zona afectada. As lapas estendéronse por toda a primeira planta da casa, na que a planta baixa está independizada. Non axudou que o teito estivera revestido de madeira. E impactante incendio rexistrado nunha planta de reciclaxe en Torrexón de Velasco, en Madrid. O lume afecta a 2 amoreamentos de ferralla, uns 1.500 metros cúbicos. Ata 12 dotacións de bombeiros traballaron para sufocalo e evitaron a propagación das lapas a un terceiro sector da instalación. Pese a súa aparatosidade, o incendio está controlado e non hai feridos. E por sorte tampouco se registraron feridos noutro incendio na capital española. O lume calcinou 3 vehículos nun taller de camións en San Fernando de Henares. Ata o lugar desprazáronse 10 dotacións de bombeiros que conseguiron evitar a expansión do fogo por toda a nave. Máis cousas. Os profesionais sanitarios denuncian o aumento de consumo de novos produtos baseados na nicotina, pero que, como non se fuman, son percibidos entre os adolescentes como menos daniños para a saúde. É o caso do Snus branco, bolsas de nicotina sintética que non se fuman, pero que resultan máis adictivas que os cigarros. Os profesionais sanitarios están a detectar a proliferación de novos produtos baseados na nicotina e máis aditivos que o tabaco. Un deles son as bolsas de nicotina sintética coñecidas como Snus branco, que non se fuman senón que se introducen na boca para ter efecto e que están a chegar aos adolescentes. Esas bolsas se introduce na mesilla e a nicotina vai absorbíndose pouco e pouco. Que pasa? Que non conocemos nin a concentración das bolsiñas, nin están reguladas, e ao ser nicotina sintética queda fora da legalidade na actualidade. A diferencia dos cigarros, as bolsas de nicotina son moi discretas, pódense consumir en calquera lugar e non desprenden fume. Por iso moitos mozos percíbenas como menos prexudiciais que o tabaco. O maior efecto é o gran poder adictivo que ten. Vale? É un perigo importante. E despois todos os efectos que xa coñecemos a nivel cardiovascular e a outros sistemas orgánicos. O Snus, que como o tabaco de mastigar, só que non se cuspe, é legal en Suecia, pero a súa venda está prohibida no resto da Unión Europea. O problema ven que as bolsas de nicotina sintética, porque ao non levar tabaco son nicotina, carecen de regulamentación específica, polo que se poden mercar en establecementos e son doadas de atopar na internet. Estamos ante un vacío legal. A nivel sanitario non podemos facer ningún tipo de control. Non existe, porque está fora da normativa que actualmente está vixente. Entón, pódese comprar, sí, pódese comprar por internet basicamente ou en algún establecementos, pero non hai ningún tipo de control sanitario, eso é moi perigoso. As asociacións anti-tabaco veñen pedindo dende hai tempo a prohibición da venda destes produtos. E Burela converteuse no escenario dun simulacro de afundimento dun pesqueiro por unha vía de auga. O operativo incluiu o rescate de tripulantes e a contención dunha vertedura mediante barreiras. Máis de 100 profesionais de medios navais, aéreos e terrestres participaron neste ensaio no porto que busca poñer a proba a coordinación entre os medios ante unha catástrofe real. Este dispositivo, coordinado pola Armada, encádrase dentro dos exercicios MARSEC.
Castro Caldelas acolle a cuarta edición do Foro Rural Sustentable. O encontro reúne a máis dun centro de profesionais, entidades e empresas como a Banca, Gadis ou Hijos de Ribera. Buscan propostas que contribúan a un rural próspero e sostible. Avanzan os tempos e con eles a tecnoloxía como ferramenta ao servizo do territorio. A tecnoloxía pode ser un habilitador para que se xenere nova riqueza como país no ámbito rural e de feito estamos facendo non só no sector nas tecnoloxías máis extractivas, no sector gandeiro, mar, sino que se poden xenerar novos negocios que a tecnoloxía permite que sexan rentables a nivel global. Hoxe aquí tamén identifican ferramentas para as diferentes realidades do rural galego que contribúan, por exemplo, a fixar poboación. Ainda sigue sendo un rural no que hai xente moi activa, que hai xente moi innovadora e que ser capaces de fortalecerlos a eles, que xa están traballando, daría moito pulo a que outras persoas animasen a quedarse, non, e a vivir. De identificar e replicar o que xa funciona encárgase a Fundación Galicia Sustentable, organizadora do foro. Traballamos nas solucións e nos nutrimos das solucións que xa están funcionando actualmente. Con esas o que tratamos de facer é que se poidan replicar e que así vayamos revertindo pouco a pouco a tendencia negativa que ten actualmente o rural para que poidamos ter un rural próspero e traballar por a súa sustentabilidade. E para que ese futuro sexa posible, a formación DIN é clave. Ten que ir orientada ao emprendemento no propio territorio. Para quedarse hai que ter formación e proxecto. E desde os centros educativos creo que hai que alentar, hai que traballar un pouco en esa perspectiva. O foro desenvolvese cada ano cun compromiso de continuidade e de seguir traballando dende dentro con aqueles que xa están a transformar o territorio. E os mellores cans de caza danse cita hoxe en Melide na proba da Supercopa Galicia de arrastro de xabaril. Iria Soengas. Sí, máis dun cento de cazadores chegados dende toda España cos seus cans participan nunha proba considerada a máis importante de España e unha das probas estrela do rastro de xabaril en Europa. Os participantes compiten en 4 campos habilitados neste couto do Pilar, nunha proba sen morte en que terán que demostrar a súa habilidade para agarrarse ao rastro do porco bravo. A organización vai repartir hoxe máis de 8.000 euros en premios entre os mellor clasificados desta Supercopa Galicia de rastro de xabaril. O couto do Pilar en Melide foi o marco das probas desta edición da Supercopa Galicia de rastro de xabaril, unha das máis importantes de España nesta disciplina e un punto de reunión pros amantes deste deporte. Ellos vienen todos en familia, vienen ya siempre casi todos un día antes y echan aquí todo el fin de semana y es una forma también que tenemos de enseñar Galicia. De comillas, Cantabria. Y la prueba vengo otros años y por estar aquí con los amigos y eso y pasarlo bien. Uns campos bastante ben igualados, o clima este ano favorecenos que polo menos non chove ni fai vento como os outros anos. E bueno, un montón de xente aquí pasando, gozando o noso deporte e despois vendrá o almorzo que é unha parte moi importante. Un cento de cazadores de toda España saíron ao monte a demostrar as habilidades de rastrexo de seus cans. Un montero lleva un perro atraillado, en ningún momento se suelta el perro. Nosotros hacemos unos rastros y el perro tiene que ir indicando por dónde pasó el jabalí, en este caso. Todos sagüesos, grifóns, asturcántabros tamén son os que máis... Pero bueno, non hai ninguna raza en concreto millores que as outras. Os bos son os que funcionan. A maiores da competición organizaron unha proba xuvenil pros rapaces que se están a iniciar no mundo da caza. Una pequeña prueba donde no es puntuable para los niños, para que ellos también puedan estar en contacto también ya con el mundo cinegético. A organización repartiu máis de 8.000 euros en premios entre os mellor clasificados da proba. O próximo sábado celebrarás a segunda xornada do campeonato pros cazadores da comarca. Nada máis deixar de chover e asomar o sol coa chegada da primavera, as floristerías, pero sobre todo os viveiros, entran na súa tempada alta. Así que este sábado moitos galegos e galegas tiveron como plan mercar plantas de exteriores para empezar a arranxar uns xardíns moi estragados polo mal tempo. Raquel Gandoi.
Non hai xardín que resista xa non fermoso, senón simplemente vivo a un outono e un inverno como os que acabamos de pasar, con frío e con moitas borrascas. Cada ano, por estas datas de abril, a xente actívase niso de renovar as plantas do exterior e notase esta tendencia en viveiros como a este Adoa, que leva xa 3 fins de semana nos que, contanos, non dan feito. Nos comprobámoslo este sábado, o ser fin de semana foron moitos os que se achegaron en familia para diseñar o seu novo xardín. Os máis expertos buscan durabilidade, os menos vistosidade e cor. Pero todos os clientes cos que falamos coinciden en que a xardinaría nutre a terraza, o corpo e a cabeza, o peto non, porque o gasto mínimo aquí só é subir dos 30 euros. Ángela e as súas compañeiras do Centro de Xardinaría Adoa, entre Vigo e Mos, levan 3 sábados con moito traballo. Non é nada novo comprar plantas no comezo da primavera, pero este ano as cifras de vendas nos viveiros son mellores porque o estado dos xardíns era desastroso. Es como un rayo de esperanza, ver el rayo de sol es ver la esperanza, ver los colores, ver la luz, vamos a tener colorida la casa y nos llenamos aquí no solamente de color, sino de muchos clientes también esperando tener color en su casa. Sobre todo este año que hubo tanta lluvia, hay muchos clientes que vienen y nos dicen, mira, es que se me murió todo, se me fue esta planta, la llevé preciosa y ahora se me fue, pero sí, tenemos muchos clientes que nos hablan acerca de cómo tienen el jardín ahora y lo quieren poner bonito. Fue un poquito mal, pero arreglándolo bien siempre está bonito. Estamos a renovar terraza, tenemos ya las plantas hechas polvo y bueno, nos apetece muchísimo poner ya las flores de verano. Elevei o ano pasado unhas ervas aromáticas e non me quedou nada. Dúas eran, pero eu sí que teño bastante variedade na casa. Cítricos que, sendo resistentes como son, tamén quedaron tocados e se logramos regeneralos a base de fitosanitarios. E hai outras que non queda máis remedio que sí, que volver a invertir se un quere ter un xardín minimamente cuidado. Entre 30 e 50 a lo mejor, tranquilamente, sí. 80, 90, a veces 100. En torno a uns 80 euros aproximadamente. Porque, como di o proverbio, se tes 2 moedas, gasta unha en pan e outra nunha flor. O pan darache vida e a flor unha razón para vivir. A primeira visita de Xoan Carlos I a Sanxenxo este ano semella ser como as anteriores. Saídas para gozar da gastronomía e tamén competición deportiva. Sí, de feito, esta mañá saía do Náutico da Vila para seguir de pereto o Pribón. Andrea Otero, sábese que plan ten preparado o Monarca para esta tarde? Pois ao ser unha visita privada non trascendeu a súa axenda oficial, pero como dicides, os primeiros días do rei Xoan Carlos en Sanxenxo consistiron en gozar da gastronomía da zona e tamén en pasar tempo de calidade con seres queridos e con amigos. A súa axenda para esta fin de semana sí que sabemos que vai xirar en torno ao deporte, concretamente da vela, e en conseguir bons resultados pro Bribón. Esta mañá xo puidemos ver aquí no Pantalán do Náutico de Sanxenxo, acompañado da infanta Elena, e tamén o veremos mañá, xa que durante toda esta fin de semana vai participar en competicións da Ría de Pontevedra. Estancia de Don Xoan Carlos que coincide cun tempo espléndido en Galicia, tempo de praia na costa e de temperaturas máis agradables no interior que invitan a saír á rúa. Hoxe acadaránse os 28 graus en Ourense e mañá máis. Os que poden gozar da praia están encantados. De maravilla, unha temperatura ideal, a playiña está moi accesible e, bueno, disfrutar o que se poida dela. Sanxenxo que ten, que se hai bo tempo hai xente, claro, se hai mal tempo estamos de 4 plagatos nada máis, o xe de sempre, de todos os anos. Pois moi soleado, vai moita calor, e a verdade é que nos pillou un poquinho desprevenidos, non pensábamos que facía tan bo tempo e a verdade é que se está moi ben. Sí. Vai. Os arrecifes artificiais do Porto de Vigo xa teñen os seus primeiros inquilinos, unha parella de cabaliños de mar. Estános a ver, aquí temos a un deles. Os 2 exemplares están xa perfectamente integrados, utilizando a súa cola prensil para suxeitarse ás estruturas, deseñadas especificamente para ofrecerlles refuxio e puntos de ancoraxe fronte ás correntes. O obxectivo central é avaliar se estas estruturas biodegradables instaladas no Porto de Vigo poden funcionar como catalizadores de biodiversidade en contornas industriais. A rapidez coa que os cabaliños de mar adoptaron estes microhábitats supera as expectativas iniciais e proporciona datos científicos moi valiosos.
En Ourense inaugurouse a mostra dedicada ao fotógrafo alaricano José Suárez, un dos grandes renovadores da linguaxe visual do século XX. A exposición ofrece un percorrido polas súas series máis emblemáticas, dende a Galicia mariñeira ata as súas viaxes por Xapón e Sudamérica. A través da súa ollada humanista e vanguardista, os visitantes poderán descubrir a pegada dun artista que soubo elevar a realidade cotiá a categoría de arte. Unha cita imprescindible para entender a nosa memoria visual que permanecerá aberta no Centro Cultural Marcos Valcárcel. E con esta exposición rematamos. Agora deixámosles cos deportes. Sí, hoxe é a última etapa do Gran Camiño. Irene. Sí, unha última etapa a que se chega co liderado do británico Adam Yates, conseguido na subida a cabeza de meda. Uns minutos, estamos en directo no Gran Camiño.